Os produtos ecolóxicos e sostibles teñen cada vez unha maior cabida no mercado e isto chega ata a ta cosmética e os produtos de limpeza. A tenda Ecoorbanza situada no Concello da Poura do Caramiñal traballa únicamente con produtos naturais e que non xeren residuos ou sexan os menos posibles. Isto aplica non produtos de limpeza e en produtos cosméticos e de cuidado persoal como xabones, pastas de dentes ou xampús. Elena Guimarei, unha das traballadoras da tenda, emprendeu neste proxecto por unha vivenza persoal. En mi caso en concreto fue por la necesidad, porque bueno, tengo un niño con psoriasis desde muy pequeñito en lo que es cuero cabelludo, eh, problemas de piel y demás, entonces por necesidad pues tenía que buscarme un poco la vida y me costaba, me costaba leer los ingredientes, me costaba, porque bueno, hay mucho greenwashing, hay mucho, mucha historia, entonces me costaba y, y vi la necesidad de, de que la gente pueda venir, comprar y saber que lo que compren que va a estar bien. Mais asegura que cada vez son máis as persoas que acuden a tenda con problemas cutáneos e buscando unha solución natural, ou incluso persoas con sensibilidades químicas pola sobreexposición a que estamos acostumados. Outra cousa que vemos, cada vez hai máis xente con eh, sensibilidade química, incluso olores, hai moita moda de que todo ten que oler super a perfumes e demais, e claro, son perfumes sintéticos, moitas veces tóxicos, que despois o que lle fan é crear alerxias que unha vez que tes non as sacas. E despois é un problemón. Entón, si sí, estamos vendo moita xente que vean que era o detergente sin olor porque xa teño sensibilidade. Nestos casos, as traballadoras tentan asesorar particularmente a cada cliente e buscar alternativa natural ao que estaban consumindo. Eles veñen con certos problemas e nos analizámoslos un pouco e imos e dicindo porque o mellor xa veñen de dermatólogos que xa non saben que facer eles mesmos con medicación entonces nos apoyamos un pouquiño sin que deixen o de, do dermatólogo por suposto pero sempre apoyando un pouquiño con, con cousas naturais En co barbanza aclaran sempre aos seus clientes que non se trata dunha solución inmediata como pode ser a dun medicamento, mas que axuda a facer un cambio de rutina que co tempo si mellora a nosa saúde, xa que eliminamos químicos dos nosos produtos diarios de limpeza e de hixene o que face é mitigar un poquinho máis os efectos da enfermidade ou do problema de piel que teñas e, bueno, sí, eso, vai ir máis lento, pero vai xa aguantar máis ao longo do tempo. Non, non vas a ter o mellor tantos brotes, no caso de psoriasis, non xa vai a curar, obviamente, porque non a cura nada, por desgracia, pero sí xa vai a facer que non teñas tantos picores, o mellor, que non teñas tantas escamas, que non teñas... Eh é diferente, é. va máis lento, pero vai mellor. É xente noto. Estos cambios na nosa rutina e a concienciación por producir menos residuos e por facer un consumo cada vez máis responsable está calando cada vez máis na sociedade, aínda que dende Cobarbanza aseguran que son avances lentos, máis que calquera acto é un paso adiante, ademais de que os seus clientes prácticamente sempre volven, polo que para elas significa que o están facendo ben, que fan que os seus clientes confíen e que fan cambios positivos en aspectos tan importantes como a saúde. Normalmente o que entra suele volver, suele lle gustar o produto. A máis os clientes que temos son vos, o sea, son vos clientes, son xente super concienciada e que xa moitas veces xa non son clientes, son chegas a facer incluso relación de amistade, e, é moi é moi gratificante.